Que vos parece? A que é fermoso? Pois para chegar a montar espectáculos como este hai moito que traballar. Detrás hai anos de aprendizaxe e de investigación, anos de esforzo dos centos de mozos e mozas que pasaron por Xacarandaina desde que se formou o grupo en 1978, que se di pronto, pero son case 30 anos. 3 décadas recollendo tradicións e sementándoas a través de todo tipo de actividades que encheron a cidade da Coruña de música e de festa. Algúnas xa se converteron en citas inexcusables, por exemplo, os míticos concursos no Teatro Colón, Cantos Nervios, ou o Día da Muiñeira, ou a Romería do Lecer, a que acoden milleiros de persoas de todas as idades. Os obxectivos de todo isto, difundir a tradición, pero tamén pasalo ben. E para iso nada mellor que moverse por Galicia, polo mundo, polos festivais internacionais, como os de Francia, Italia, Escocia, Hungría, Ucraína, Checoslovaquia, Bélxica, Portugal. En todos estivo Xacarandaina, iso si con enorme esforzo, sen luxos, pasando noites de autobús e comendo ricos bocatas de xamón e chourizo, pero cada viaxe foi inesquecible.